pouquiño, pero pensando un pouquiño este concello. Foron 2 anos realmente intensos, nos que aprendín muitísimo nas entrevistas que daban estes días, que agradecer os medios de comunicación que se portaron todos moi ben motivo. A todos lles dixen o mesmo, que levou moitos anos en política, un tempo en política institucional e outro tempo en política orgánica, sempre interesada por cuestións, bueno, por lo que afecta ao conxunto da ciudadanía, pero teño que decir que se ve todo moi distinto desde o goberno, desde a realidade, e sobre todo os primeiros meses me serviron para aprender moito de como funciona o Concello, de como funciona o Concello da Rúa e para cambiar a miña visión en xeral en moitos aspectos. Foron 2 anos tamén de moito traballo e quero pensar que do inicio de algunhas funcionalidades no Concello da Rúa. Cando